El Nazareno dijo que resucitaría a los 3 días. Perderás la paz y el orden si eso se cumple. ¿Y el pueblo lo creerá? Los débiles sí. No habrá otros dioses. Mátalo. La tumba está sellada. Vigílala con tu vida. Tribuno, Pilatos os llama. El cuerpo ha desaparecido. Su tumba está vacía. ¿Dónde ha ido? Tú sabrás. Ya están proclamando su resurrección. Esos discípulos, ¿dónde esconden su cadáver? No han sido sus seguidores. Otro cuerpo, señor, recién desenterrado. No. ¡A formar! ¿Quién te dijo que el Nazareno está vivo? María Magdalena. Estás buscando algo que nunca encontrarás. Abre el corazón y lo verás. No más mentiras. ¿Qué ha pasado con el cuerpo? Las cuerdas explotaron sin más. Ya debería haber vuelto. He visto 2 cosas irreconciliables. Un hombre muerto sin la menor duda. Y ese mismo hombre, vivo otra vez. ¿Qué te da miedo? Equivocarme. Y que la eternidad dependa de ello. Resucitó, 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 aleluya, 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 resucitó. Alegría, alegría, hermanos, que si hoy nos queremos, es que resucitó, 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 aleluya, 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 resucitó. No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. Que a gracia e a paz e a misericordia do Señor sexan convosco. Pois neste xoves da segunda semana de Pascua seguimos orando insistentemente ao Señor que nos libre desta pandemia, que nos libre desta enfermedade, que protexa a todos os que están en primeira liña e, sobre todo, que axiña se atope unha vacina, se atope unha solución, sobre todo para os países máis empobrecidos e para aquelas persoas especialmente vulnerables ou por a súa saúde física ou por a súa condición social. Ti que és a verdade e a vida, Señor, ten piedade de nós. Ti que ves do alto e baixaches a terra para levarnos a nós da terra ao ceo, Cristo, ten piedade de nós. Ti que nos chamas a construir o teu reino aquí nesta terra, axudados coa forza do Espírito Santo, Señor, ten piedade de nós. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós, que perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Oremos. Pedímosche, Señor, que os dons recibidos nesta Pascua dean froito abundoso en toda a nosa vida. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive e reina e é Deus por sempre eternamente. Amén.
Lectura do libro dos Feitos dos Apóstolos. Naqueles días, os ministros presentaron os apóstolos ao Sanedrín. O xefe dos sacerdotes interrogounos: expresamente vos mandamos que non ensinásedes nese nome, e vos enchestes Jerusalén coa vosa doutrina. Vos queredes botar sobre nosotros o sangue dese home. Pedro e os apóstolos responderon: compre obedecer a Deus antes que aos homens. O Deus de nosos pais resucitou a Xesús, a quen vos matastes colgando dun madeiro. Pois a este enxalzouno Deus, coa súa dereita, facendo xefe e salvador, a fin de lle outorgar a Israel a conversión e o perdón dos pecados. E nós somos testemunhas destas cousas, e tamén o Espírito Santo que Deus dá aos que o obedecen. Os sentiren isto, rabiaban de carraxe e queríanos matar. Palabra do Señor. O Señor escoita ao pobre que o chama. O Señor escoita ao pobre que o chama. Bendigo ao Señor en todo instante. Teño sempre na boca a súa loanza. Probade e vede o bo que é o Señor, feliz quen a él se acolle. O Señor escoita ao pobre que o chama. Mais o Señor encara os malvados para borrar da terra a súa memoria. Claman aqueles e o Señor escoita, líbraos de todas as súas angustias. O Señor escoita ao pobre que o chama. O Señor está preto do aflixido, salva os de ánimo abatido. Moitas son as angustias dos xustos, pero de todas elas os libra o Señor. O Señor escoita ao pobre que o chama. Aleluia, aleluia, aleluia. Que o Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Xoán. Naquel tempo díxolle Xesús a Nicodemo: quen vén de arriba está por riba de todos. Quen é da terra, a terra pertence e da terra fala. O que vén do ceo está por riba de todos. Do que viu e oíu, disto dá testemunho. Pero ninguén acepta o seu testemunho. Quen acepta o seu testemunho confirma que Deus é verdadeiro, porque aquel a quen Deus mandou fala as palabras de Deus, que non as dá o Espírito dun xeito restringido. O Pai ama o Fillo e púxolle todas as cousas nas súas mans. Quen cree no Fillo ten vida eterna, pero quen non obedece ao Fillo non verá a vida, que a ira de Deus pesa en riba del. Palabra do Señor. Obedecer a Deus antes que os homes. E cantos homes hai nas nosas vidas? Pois moitos. O primeiro home son eu. Que desexa o meu corazón, que desexa Deus en min. E obedecer a Deus antes que a min. Que as miñas ideas, os meus caprichos, as miñas sensibilidades, é dicir, tratar de discernir, Señor, que queres de min? Obedecer a Deus antes que a mí. Ver onde teño que cambiar o camiño. Tamén obedecer a Deus antes que os homes, antes que o pensamento mayoritario, que o pensamento único, sempre cando non estea de acordo ca vontade de Deus, co Evanxeo do Señor, co reino.
Obedecer a Deus incluso a veces antes que si se descubre honestamente que a institución eclesial, non digo que a Igrexa, senón que a veces que os instrumentos, os medios, isto pode soar un pouco raro, pero cantos santos pois non fixeron o que a Igrexa quería naquele momento da historia. Eu penso, por un exemplo, non? Se Santa Teresa de Calcuta se deixa levar por o que pedían as súas superioras, que a donde ibas, pois non iniciaría o camiño que iniciou. Se Teresa de Xesús se deixase levar dos consellos de tanta xente, non iniciaría o camiño que iniciou. E así tantos e tantos que obedeceron a Deus antes que os homes, cando os homes falaban simplemente dende a súa humanidade. E isto non é doado porque é unha loita continua, unha loita que non remata, porque é buscar sempre a vontade do Señor. E se queremos anunciar a Cristo, esta é a chamada, obedecer a Deus antes que os homes. Por Xesucristo renacimos da auga e do Espírito. El intercede por nós diante do Pai, para que a Igrexa se manteña firme no convencemento de que debe obedecer a Deus antes que os homes, oremos. Para que os abatidos e todos cantos sofren sintan a cercanía do Pai que os ama, oremos. Para que os poderosos da terra teñan en conta o pobre e o marxinado, oremos. Para que todos nosotros, que celebramos con gozo a resurrección do Señor, sexamos testemunhas na vida do que aquí celebramos, oremos. Por os que falecerán durante este día, sen o consolo dos seus, sobre todo aqueles que están illados por a causa do COVID, e que non poden ter o agarimo nos últimos momentos da súa vida, oremos. Atende, Pai, as oracións da tua Igrexa, preséntaches o teu Fillo Xesucristo, noso Señor. Pongo mi vida en tus manos, Padre mío, me abandono a ti. Haz de mí lo que quieras, estoy dispuesto a aceptarlo todo. Pongo mi vida en tus manos, Padre mío, me abandono a ti. Haz de mí lo que quieras, estoy dispuesto a aceptarlo todo, con infinita confianza, porque tú eres mi Padre. Pongo mi vida en tus manos. Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. Señor, suban onde a ti as nosas oracións e as nosas ofrendas. Fai que, purificados pola tua gracia, sexamos máis dignos de participar nos teus sacramentos de amor. Por Cristo noso Señor. Que o Señor sexa convosco. Erguede os corazóns. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus. Verdadeiramente é digno e de xustiza, é o noso deber e salvación glorificarte sempre, Señor, pero máis que nunca neste tempo en que Cristo foi inmolado como noso sacrificio pascual.
El, ofrecendo o seu corpo na cruz, cumpriu de verdade o que significaban os sacrificios da antiga alianza. Entregándose a si mesmo pola nosa redención, fíxose ao mesmo tempo sacerdote, altar e víctima. Por iso, cheo de gozo pascual, o mundo enteiro reborda de alegría, e tamén os coros celestiais cantan sen cesar o himno da túa gloria. Santo, santo, santo es ti, Señor, Deus do universo. Enche o ceo e maila terra coa túa gloria. Hosana no ceo, bendito que ven no nome do Señor, hosana no ceo. Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons para que se nos convirtan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiuno e deulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e comede, todos del, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea, tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: Tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vós e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Velequí o misterio da nosa fe. Anunciamos a túa morte, proclamamos a túa resurrección. Ven, Señor Xesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na túa presenza e de servirte. Pedímosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor xunto co noso Papa Francisco, co noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmãos que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo amparados na túa bondade. Acólleos a todos na luz da túa presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos e con todos os que nesta vida cumpriron a túa vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo Xesucristo. Por el, con el en el, a ti Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria por sempre eternamente. Amén. Sabendo que somos fillos de Deus, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino e fágase a túa vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola túa misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Pois teu son o reino, o poder e máis a gloria por sempre eternamente. Señor Xesucristo, ti dixéchelles aos teus apóstolos: Deixo-vos a miña paz, dou-vos a miña paz. Non mire os nosos pecados senón a fe da tua Igrexa. Dígnate darlle a paz e máis a unión de acordo coa tua vontade. Pedimos-cho a ti que vives e reinas por sempre eternamente. Amén. Que a paz do Señor sexa sempre convosco.
Deus que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus que quita o pecado do mundo, danos a paz. Este é Xesucristo, o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados a cear do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mas unha palabra túa abonda para me salvar. Oremos. Deus Todopoderoso e Eterno, que na resurrección de Xesucristo nos fixeche renacer a vida eterna, fai que os sacramentos pascuais dean en nós froito abondoso e que o alimento da salvación que acabamos de recibir fortaleza as nosas vidas. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive a reina e é Deus por sempre eternamente. Amén. Que o Señor sexa convosco. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe. Regina Celi letare, alleluia, quia quel meruisti portare, alleluia, resurrecit sicut dicit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia. Gaude letare Virgo Maria, alleluia. Quia surressit Dominus vere, alleluia.